Veredes, esta reforma laboral, a decisión que toma o Partido Popular, eu creo que non debía de sorprender a ninguén. A clase traballadora, por suposto, non debería de collela por sorpresa. O certo é que o Partido Popular tuvo maioría absoluta nas eleccións pasadas, todavía fai moi pouco tempo, non? Quizás ninguén se imaginara, ainda hoxe, unha semana ou 10 días despois ou 14 días despois de que se aprobara a reforma, moita xente non é consciente do alcance que ten como tal, o que vai significar de cambio brutal, é dicir, como da noite ao día, no que eran os dereitos no traballo. Si foi o Partido Popular autorizado por ese voto masivo que tuvo nas eleccións as eleccións pasadas, nas legislativas, quen se atreveu a dar este golpe de Estado, porque isto é un golpe de Estado, e vamos a ver por qué, tamén será a manifestación e o voto popular quen poida cambiar a norma. O mellor non ocurre de repente, nin vai ser instantáneo, pero é verdad que ao longo da historia e nos pasa a nós ahora, nos somos os actores deste momento, somos quenes padecemos e quenes podemos cambiar o curso da historia, e que ademais estamos obrigados a facelo. Non podemos ignorar que a responsabilidade de que as cousas sean dunha maneira ou de outra vai depender de nós, da maioría social, fundamentalmente da clase traballadora. Como sempre, é dicir, sucedeu antes, sucederá agora e sucederá despois. Pero quenes vivimos este momento, os protagonistas desto, quenes podemos modificar e cambiar os resultados da historia e o curso desta, vamos a ser nós. O que é evidente que non vamos cambiar nada se nos quedamos quietos. Esta reforma vamos a padecer durante un tempo. Se vai padecer durante un tempo. Pero na vida pasan moitas cousas e pasan a gran velocidade, sobre todo en estes momentos. Estamos en unha situación extremadamente frágil para a xente, donde o que é a crisis está golpeando cunha dureza increíble e está deixando a todo mundo nunha situación de indefensión e sin prerrogativas casi para enfrentarse no ámbito da empresa, porque a xente está asustada. É verdad, esta é a realidade que estamos vivindo. Pero isto se acaba. Isto é unha agonía que non vai durar toda a vida. Durará un tempo, uns anos, pero reflotaremos, porque a economía ten eso. Vai reflotar. E a situación e o momento e a circunstancia na que podemos dar outro tipo de respostas distintas, con máis forza, para modificar esta reforma, pois o mellor podremos facer de golpe ou podremos facer pasiño a paso. Pero o certo é que en este momento somos nós, non son nin os nosos pais, nin os nosos fillos, ninguén vai poder cambiar e facerlle frente a isto se non somos nós. Eso é o que debemos de ser conscientes. Primeiro, o que temos que conseguir é que a reforma como tal, conocela e saber, vos sodes representantes sindicais, de que maneira podemos ir parándona, é dicir, de que maneira podemos ir aminorando o impacto e o daño da reforma, atenuando o golpe que significa isto. Segundo, non nos queda máis remedio, e vos debedes de facelo, empezar a entender políticamente as cousas. Porque hai que explicar as cousas políticamente. Senón, aquí todavía hai xente que se cree, que acaba culpabilizándose de que ten algunha responsabilidade en todo isto, de que esta reforma pode ser máis ou menos necesaria, porque, claro, tiñamos unhas ventaxas tan excepcionales, disfrutábamos dunhas condicións tan beneficiosas, vivíamos tan por encima das nosas posibilidades, que nos temos culpa das cousas que están pasando. Entón, hai que explicar políticamente o que está ocurrindo. E o que está ocurrindo é que no enfrentamento clásico, histórico, entre capital e traballo, en este momento, aquí no Estado español, o capital se está facendo e apropiándose de todos os dereitos que tiñamos. Isto é un golpe de Estado porque o dereito no traballo se pactou na transición española, cando se pactou a Constitución e o Estatuto dos Traballadores, con un determinado equilibrio. É dicir, basicamente o que se trataba era de consagrar un dereito que estaba asistido fundamentalmente por o dereito colectivo. É dicir, colectivo significaba que nunha empresa os traballadores e as traballadoras tiñan a súa defensa de maneira colectiva a través dos sindicatos.
e tiñan a súa vez a tutela administrativa, para que antes de calquera decisión que podrá afectar os seus empregos, as súas condicións de traballo, tanto os sindicatos como a administración tutelaran e participaran dese proceso. Isto o rompe taxativamente esta reforma. É dicir, isto acaba con todo eso de golpe. É dicir, o empresario pode, a empresa pode tomar decisións que afectan a nosas condicións de traballo, todas elas, xornada, salario, funcións, movilidade xeográfica, todas. Pode tomalas todas sin que teña necesidade de discutirlo coas centrales sindicales e nin que teña a tutela administrativa. É dicir, que non teña que non sea necesaria o fallo da autoridade laboral. Entonces, mata de golpe todo. O que era o esquema básico, tradicional, o esquema consensuado no seu momento na transición española. Por que o fai? Por iso digo que hai que entenderlo políticamente, porque o temos que explicar a xente. Porque esta reforma a vamos a derrotar, e se vai derrotar, tedes que ser conscientes deso. Se vai derrotar, e hai que creelo, porque vai pasar. E nós vamos a ser espectadores, se non protagonistas, por menos vamos a ser espectadores de cando ocurra. Pero vai pasar porque se explicamos políticamente o que está ocurrindo e a xente o entende, sabe que non ten culpabilidade ninguna. De que isto se fai porque se trata de darlle máis ventaxas a quen ten máis poder, os máis ricos, a unha élite da sociedade. Se trata, en definitiva, de que o que a riqueza que xenera o mundo do traballo, que son os salarios, fundamentalmente, pasen en maior medida a outro lugar, o capital. Pero xa non os pequenos empresarios, que estes tamén son vítimas. É dicir, cada vez a riqueza se concentra nunha parte máis diminuta, nunha porción máis pequena da sociedade, pero que son os máis ricos. Non son tantos, son eses que chamanlle mercados, que non son tantos, no Estado español, é apenas menos dun 1% da poboación. Pero sí, pero cada vez teñen máis riqueza, cada vez teñen máis poder. Por que ocurre? Ocurre porque se dá unha crisis, fundamentalmente por unha especulación financiera, porque tanto bancos como mercados o que fan é invertir non só no crédito que lle poden dar as familias, non só no crédito que lle poden dar as empresas, senón que o negocio máis rápido, a maior velocidade onde se pode sacar máis diñeiro é apostar nos mercados, comerciar coa débeda pública dos países, cando coñen o diñeiro a 1% e logo lle reclaman aos países un 7%, como están facendo con Grecia, como fan con Portugal, como están facendo con Estado español, como fan con Italia. Ese é o negocio do siglo, diñeiro cada máis avalan os propios estados, yo dan a eles para que eles despois compren a débeda pública. Entón hai que garantizar que van cobrar, e para garantizar que van a cobrar hai que reducir o déficit do Estado. Hai que dicir, non, usted non pode gastar máis en gasto social que isto, nos servicios públicos non pode gastar máis que isto, porque usted ten que asegurarse que nos vai a pagar a débeda que nos lle collemos. Entonces, reserve ese diñeiro para nós, non o gaste nin en sanidade, nin en ensino, non o gaste en prestacións sociais. E ao mesmo tempo, os bancos, fundamentalmente, que foron os que quedaron empeñados, que entraron en crisis, porque nese negocio especulativo que se meteron nas vivendas, no negocio inmobiliario, cando de repente se desploma todo, teñen unhas deudas acumuladas enormes, fundamentalmente no Estado español, en Italia, en Grecia, en Portugal, porque as súas débedas estaban contraídas cos bancos europeos, cos principais bancos europeos, fundamentalmente alemáns e franceses. Entón hai que asegurar que a débeda deses bancos se paga a eses bancos franceses, alemáns, e para pagala, claro, os bancos dicen, bueno, eu teño que seguir tendo un determinados ingresos concretos asegurados que nos vai a facilitar o Estado, que nos vai a dar, a través do Banco Central Europeo, a través do propio Estado, con a línea de avales, eu teño que asegurarme que teño ese diñeiro para pagar os bancos franceses e alemáns. Entonces, a mellor maneira é que eu non teña que dar diñeiro nin as empresas para que sigan coa súa actividade, prestarlle ou abrirlle pólizas de crédito, nin dar ningún tipo de préstamos, nin a sociedade en xeral, porque iso non é o gran negocio. Hasta ahora era unha parte do negocio máis pequena. Cando te daban un préstamo para comprar un coche e tal, era unha parte do negocio. Era un negocio grande, sí, pero non era o negocio máis importante. Entonces, como reducen os créditos ás empresas e reducen os créditos ao consumo, a clase traballadora, claro,
hai unha contracción tremenda, hai unha recesión que acaba coa economía, porque a propia capacidade adquisitiva da xente non dá para tirar da economía. Eso provoca máis paro, na medida en que provoca máis paro, hai unha espiral na que xa non son capaces de sair, pero eles teñen que seguir ganando para pagar esas débedas e ten que seguir funcionando o negocio financiero. Entón hai que asegurarse de que o Estado lle vai seguir dando diñeiro, para iso hai que reducir servicios públicos, hai que reducir o gasto, e as empresas, como non poden acceder ao crédito, a mellor maneira é decir, señores, non vos preocupedes, vos vamos dar todo tipo de facilidades para que o que hasta ahora era os salarios, as jornadas e todo eso, teñades facilidades para que os traballadores cobren menos e as traballadoras e traballen máis. Os ingresos van a vir por outra vía. Se non podedes hacer o crédito, non hai problema, vades a ter todo tipo de facilidades para descolgarvos do convenio, para pagar o mínimo que podedes pagar, para reclamar a xente que traballe máis horas. Se tedes que cargarvos a mitad da plantilla ao 70%, tampouco vades a ter ningún tipo de problema. Esa é a aposta que fai o Partido Popular, a extrema dereita, é a aposta que fai o capital financiero no Estado, os mercados, o señor Amancio Ortega, todo o presidente do Real Madrid, todos estes que son os grandes ricos que realmente dominan a escena política, son os que marcan as reglas, e esta reforma se fai por eso. Se vai modificar, claro, é que non quedará máis remedio. Na dialéctica e no curso da historia as cousas van para adiante e para atrás, pero é evidente que hai un proverbio chino que dice que para salir do pozo hai que deixar de cavar primeiro. E aquí vai a ter que deixarse de cavar, porque aquí non vai funcionar isto desta forma, porque a economía no Estado español, que no que o 90% son pequenas e medianas empresas, non lle queda máis remedio que por propia supervivencia, para seguir funcionando, para que este sistema siga alimentándose desde abaixo, que a xente teña capacidade para comprar, que teña salarios, porque senón non hai maneira nin condicións para reflotar a economía. As empresas viven do consumo interno, aquí, do que podamos comprar cada un de nós. Se estrangulamos esa posibilidade, non hai xeito de salir de todo isto. E terá que ser desa maneira. Bueno, fixarvos. As razóns que dice o Partido Popular, que vos estades vendo hoxe en todos os medios, colledes calquera periódico, e a razón máis socorrida, xa desde fai tempo, a facía o Partido Socialista tamén, agora o fai o Partido Popular, en eso non se diferencian demasiado, é que as condicións de traballo, todo que era o reglamento laboral, todo que era a legislación laboral, era moi estricta, era moi rígida no Estado español, non permitía flexibilidade dentro das empresas. Eso é unha das razóns nas que eles apoderan para decir sempre, socorridamente, de que hai que facer unha reforma laboral porque as condicións son moi rígidas. Pero é que se dá circunstancia, por iso digo que políticamente nós temos que ter as cousas moi claras, de que a legislación española é a máis precaria e máis flexible de toda a Europa, pero con diferencia. E é moi fácil, solamente hai que ver os datos. Cada ano, un promedio de 16-18 millóns de contratos que se celebran no Estado. O Estado ten 18 millóns aproximadamente de traballadores e traballadoras. E cada ano, aproximadamente, se celebran uns 16-18 millóns de contratos. É dicir, son contratos por horas, por días, por interinidade, sustitución, ETTs, obra, non sei que, non sei canto. Hai persoas que fan ao largo dun mes 20 contratos. Sí, pero... E iso non é flexibilidade. É dicir, máis flexibilidade que esa. Se ni siquiera se pagan indemnizacións por ese tipo de contratos, aprendizase. Xa non lle fai falta nin os mini-jobs que teñen os alemáns. Isto é infinitamente peor. Pero claro, eles siguen dicindo hai que facer o mercado máis flexible. E logo nos dicen, que claro, había condicións moi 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 grandiosas, moi excelentes, pa xente. Dicir, aquí todos tiñamos salarios de 3.000 euros, de 4.000, de 5.000. Non? É dicir, hai que modificar os convenios porque as condicións que tiñamos de salarios nos convenios eran enormes, ¿no? Eu sempre fago esa reflexión despois de tantos anos de pelear, porque temos peleado moitísimo, temos loitado tantísimo en cada un dos convenios ao largo de todos estes anos. Para que? Para chegar a salarios de 1.000 euros en xornadas de 1.700 non sei cantas horas. Eso foi todo o que estuvimos, e gracias a que todo o que peleamos durante todo este tempo,
Salarios de 800 euros na alimentación e no comercio. Na limpeza. Pero é que eso son condicións tan excelentes. Vivíamos tan por encima das nosas posibilidades despois de loitar tantísimo. Esa é a reflexión que nos temos que facer. Pero é que non lles chega. Para eles esas condicións son demasiado altas. Para eles esta reforma o que vai a provocar, porque vai a provocarlo, é que traballedes máis, que traballemos máis e se cobre menos. Eso vai a ocurrir, se vai a empobrecer de maneira masiva a todo o mundo. Se van dar dúas realidades, iso é verdade. Se vai dar a realidade daquelas empresas máis grandes, donde están máis organizadas sindicalmente, as empresas de 200, 300, 500, 1000, donde sindicalmente xa hai unha certa potencia sindical, hai seccións sindicais e necesariamente as empresas saben que non queda máis remedio, non poden eludir o que é o contacto e a negociación cos propios sindicatos, pero nas empresas pequenas, a partir de aquí e a partir desta reforma, realmente se vai dar un asalto en toda a regla ao que son as condicións de vida de traballo da xente. Esos son realmente os que vades a sufrir, os que estades en empresas pequenas, os que vades a sufrir en primeira persona esta reforma. Van se dar, xa había diferencias entre pequenas e grandes empresas, ou se esa diferencia vai ser exponencial ao cabo do tempo. Pero non nos vai quedar máis remedio que reorganizar todo eso. Incluso o noso propio modelo sindical vai ter que experimentar cambios para adaptarse a esa nova realidade. É certo, os resultados non van ser inmediatos, pero vamos a xenerar cambios e vamos a modificar a reforma, o vamos a facer, porque ocurriu sempre e non vai ser unha excepción agora. O sufriremos, pero faremoslle frente. Eso vai ser así. Mirar, a reforma non perde detalle, é moi intelixente. O golpe de Estado este non perde detalle porque ataca todos os frentes a vez. Ataca os parados, ainda que eles non perden a ocasión cada vez que salen os señores do Partido Popular dicindo que é unha reforma necesaria porque hai 5 millóns e pico de parados, pero aquí uns dos principais danificados destos son os propios parados. Unha reforma que dice que quere crear emprego, o que está posibilitando as administracións públicas é que sustituían traballadores con contrato, os traballadores da administración pública, de todos os servicios que hai por aí, que podedes conocer na Xunta de Galicia, na Deputación, nos concellos, traballadores con contrato laboral, que incluso pasaron oposicións nese contrato, ou os aprobaron, poidan ser sustituídos por causas objetivas, porque a administración podrá aplicar causas objetivas, tamén, igual que no resto das empresas, e sustituir eses traballadores por parados, para traballar en eses servicios. Claro, porque hai que reducir o déficit. E como hai que reducir o déficit e o gasto deste tipo de administracións, entón, o que facemos é reducirlle as xornadas ou despedir de maneira colectiva moito destes traballadores da administración pública e meter parados. Eso está previsto na reforma. Non lle van pagar aos parados, siguen parados, pero ahora van a estar en prestacións sociais. Segunda medida, nas empresas de menores de 50 traballadores e traballadoras, o que lles vai permitir as empresas é que contraten de maneira indefinida. Mirar, que curioso, é dicir, contrato indefinido desde o primeiro día, pero con un ano de prova, un período de prova dun ano. Entonces, que pasa? Que se lle dá preferencia a estas empresas para que contraten a desempregados que estén cobrando prestación. Pero sí, pero aquí que se fai unha diferencia, e é que se lles dice a empresa: usted contrate parados que teñan prestación, porque usted vai cobrar por cada parado que teña hasta 3.000 euros que llevamos a bonificar, e vai a ter o 50% de desgravación fiscal cando teña que presentar as contas, equivalente ao que significa un ano de prestación dese desempregado ou desempregada. Que están dicindo? Pero ademais, lles dicen: teñanos un ano a período de prova, pode despedirlo e pode contratar outro logo no seu lugar, que non lle pasa nada, non perda a subvención, pode hacer de novo ese tipo de mercado, non queda penalizada a empresa. Entón lle está dicindo: fago os contratos que queira ao largo destes anos, rescinda o contrato dentro dese período de prova dun ano e siga aproveitándose, barra libre,
para este tipo de historias. Pero aquí hay también otro problema, y es que le están diciendo, usted colla los parados que tienen más prestación, porque se va a aprovechar la prestación de los parados, porque o su desconto, a su desgrabación, va a ser mayor en función de que este parado tenga más o menos meses de prestación. Porque si ten tres, no se va a aprovechar nada, porque no. ¿Eh? Pero si ten un año, me aproveito el 50% de esa prestación. Entonces, ¿qué va a pasar? Que aquellos que le quedan pocos meses no paro, o que tienen pocos meses de prestación, o que ya no tienen prestación, que son los más desesperados y desesperadas, a gente que está en peor situación, no va a acceder ni siquiera a este tipo de contratos. Van a estar más discriminados todavía. ¿Y por qué o fan? Por claro, el gobierno no es tonto. Dice, hombre, no momento de contratar, que contrata aquellos y aquellas que yo tengo que pagar varios meses de prestación, que os saco de encima y no les pago, a aquellos que no les estoy pagando nada. Y esto preferencia a estos, me evito una serie de gastos a nivel de prestaciones, pero aquellos que no tienen nada, ni siquiera prestación, se siguen quedando ahí. Na peor de las situaciones posibles. Eso es crear empleo. Eso es justicia social, ¿acaso? Esa es la finalidad de la reforma también. Decía Serafín. Sin indemnización, claro, porque aquí. O certo é que é un ano de período de prova, o despido é sin indemnización. Mirar, cando decía ao principio que rompía o que era o acordo no dereito laboral desde a transición, é fundamental entenderlo porque sin aquel momento ou hasta agora calquer cambio nas modificacións sustanciais, é dicir, incluyen como modificación sustancial o salario ahora tamén. É dicir, que a empresa alegando competitividade, disminución de ingresos, alegando, porque antes desta reforma, a empresa tiña que alegar e justificar documentalmente eso. É dicir, necesariamente tiña que alegar as causas, presentar a documentación, e ao mesmo tempo negociar cos sindicatos e ter a autoridade da administración, a autorización da administración. Entón, agora evita eses pasos. Solamente con alegar se é suficiente. E os motivos para alegar son disminución de ingresos. Disminución de ingresos non significa que teña pérdidas. Disminución de ventas non significa que teña pérdidas a empresa. Competitividade, medidas que afecten a súa competitividade, é dicir, imaginarvos o que se abra aí o abanico, as posibilidades de interpretación que ten todo eso, infinitas. Incorpora os salarios como causa objetiva, non solamente a xornada, as funcións, a movilidade, salarios tamén, e das situacións que pode alegar, alegando a empresa, tamén os salarios os poden modificar. No tema dos despidos, porque en esa variable que vos decía, tanto para modificar as causas como para despedir, lle dá ese tipo de posibilidades. Entonces, como xa non é obligatorio negociar cos sindicatos, xa non é obligatorio presentar a documentación e non é obligatorio ter a autorización administrativa, bueno, eu alego as causas. A única defensa posible que tes é recurrir ao xuzgado. Esa é a única posibilidad que quede en este momento. Bueno, é verdad que aquí o eliminar todos eses trámites, esa representación colectiva, esa potestad que tiñamos hasta agora, é certo que é unha invitación ao conflito, non? E eu comentaba aquí con os compañeros ao principio, antes de empezar, que en este momento no que estamos, que é verdad que non estamos en condicións de contestar demasiado, é verdad que estamos en unha situación deprimente, pero a aposta desta reforma ao largo do tempo e nos próximos anos vai a ser conflito tras conflito, vai a ser permanente, porque a actividade, unha vez que se recupere, as empresas queiran seguir ganando diñeiro e estar no mercado, non se van permitir o lujo de ter conflito tras conflito. Entón, en eso vos decía ao principio que vamos a ter que reorganizar o modelo sindical tamén, pero nós non vamos poder deixar as pequenas empresas atrás, vamos a ter que prestarlle atención a eso, vamos ter que darlle unha volta a todo o noso esquema, pero vamos a ter que estar aí presentes.
Pero é certo, o fan agora porque poden, pero ao mellor dentro uns anos non poden facelo, eh? Non teñen tantas posibilidades nin facilidades para facelo. Entón, esa vai ser o noso reto tamén. A partir de aí, o que decía Serafín, se pode alegar únicamente as causas en aquelas empresas que estén medianamente organizadas e teñan un sindicato e teñamos bastantes afiliados, claro que llevamos a dar guerra e a empresa se vai medir. Pero o problema é naquelas empresas que non teñan nin siquiera organización sindical e nin que a maioría sean eventuales, porque ademais lles permite ahora, lle permite, rompendo ese dereito colectivo, que a empresa poida negociar individualmente con cada traballador e traballadora. Entendedes? Impón unha medida, alega as causas e chama a cada un dos traballadores, aqueles que poida o que lle apetezca chamar, e diga, séntate aí porque vamos a falar das túas condicións de traballo. Se é eventual, xa vos podedes imaginar, e ten que renovar o contrato a cabo dos 3 meses, xa vos podedes imaginar o que vai a pasar. Pero lle permite negociar individualmente a empresa, xa co traballador e traballadora, modificando salario, modificando xornada, modificando as súas funcións. Temos que ser conscientes disto, eh? Entonces, o aquí volvemos ao punto de partida e volvemos a reorganizar todo, en donde lle digamos, ti non vas a negociar individualmente con nadie, e aquí as decisións son colectivas, e o que lle fagas a un ou a unha o vas a pagar, porque vai ser unha resposta de todos e todas. Entonces, tenemos que chegar a ese extremo e habrá que replantearnos todo de novo, pero esa é a situación. Despidos, os despidos non van a ser a 33 días, os despidos van a ser por casos objetivos a 20 días. E agora, cando hai unha modificación e ti non aceptas, en vez de 12 mensualidades te vas con 9 mensualidades, entonces esa é a realidade que nos vamos a encontrar tamén de golpe. Negociación colectiva, bueno, isto xa non nos colleu de sorpresa porque o viña presentando o Partido Popular xa nestes 2 últimos anos, xa era a súa aposta, por ese tipo de modelo de negociación dos convenios, e sigo insistindo, fixarvos a que altura estamos, en que condicións estamos coa negociación colectiva que tiñamos, imaginar onde nos leva esta negociación colectiva. É dicir, privilexia, non privilexia, senón que lle dá toda a potestade ao convenio de empresa. É dicir, aquí moitísimas empresas van a ir ao seu propio convenio, pero por que? Por que non iban antes e van ir agora? Porque antes, calquer convenio de empresa necesariamente tiña que ser superior ao convenio de ámbito superior. Unha empresa podía negociar un convenio, pero tiña que ter un salario máis alto, unhas condicións máis beneficiosas que o convenio provincial. Agora xa non. Agora o convenio de empresa podes ter unhas condicións inferiores ao convenio provincial, ou o convenio estatal, ou o convenio galego, se se dera o caso. Entonces, a aposta, é dicir, aquí a carreira vai a ser entre as empresas por intentar facer o convenio máis barato que poidan. E claro, un se pregunta, calquer empresario, empresaria, calquera empresa, con moi pocas luces, enda que non sea demasiado inteligente, se vai dar de conta de que é preferible para poder implantar este tipo de medidas para chegar a ese tipo de objetivo, ter canta máis xente e máis precaria, mellor. Canta máis xente e máis eventual para empoñer ese tipo de condicións, mellor. Que non haya sindicato, porque así negocio directamente con eles. E se o hai, que sean os delegados que o diga, ou do sindicato que o diga. Entonces, esa vai ser outra das circunstancias. Pero ademais de darlle esa facilidade de poder negociar o seu convenio nas condicións que queira, lle dá facilidade para descolgarse incluso do convenio que ela mesma negocie. Entendedes? É dicir, argumentando as causas que decíamos antes. Descenso, disminución de ventas, ingresos, ta, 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 ta. Lle dá para descolgarse do convenio, pero ademais, o grave, bueno, nos temos que decirvos todo isto porque tedes que sabelo. É dicir, que tamén parece que estamos entrando nunha situación de catarsis aquí donde empezamos a estar todos demasiado desmoralizados. E non é para eso, as cousas hai que pelealas na vida. Entonces, non é para desmoralizarse, pero tedes que ser conscientes do que hai.
Entón, non vamos omitir, non podemos esconder a realidade deste golpe de Estado. Entón, situación. O problema é que se descolga do convenio e a reforma a lei non prevé nin por canto tempo, é dicir, un convenio a 3 anos, ao cabo dos 6 meses de firmar, o empresario se pode descolgar o convenio e está hasta a final do convenio. Os 3 anos descolgado. Pero é que afecta a salarios, a todo. Entonces, cal é as condicións que van a prevalecer aí? Que salario van a ter? Non o dice a reforma. Se non o dice, será o salario mínimo. Ou o salario que pacte cos seus delegados ou cos seus traballadores. Se lle apetece ao tipo plantearse 700 euros, plantea 700 euros. 750, porque o colleches non bon momento, será 750. Pero é que nin siquiera eso dice. Entonces, non dá xornada. Tampouco plantea. Cal é a xornada hasta onde pode cair a empresa ou hasta onde pode subir. Fixarvos que antes o descolgo do convenio significaba únicamente non incrementar o salario que se había patado no convenio. Pero ahora non. Ahora se desploman todas as garantías e todas as condicións. De repente. Esa situación que nos vamos a encontrar. Que vai a pasar? Eu non sei se isto terá moi analizado, pero nos é fácil de entendelo, ser conscientes do que nos vamos a encontrar xa a moi corto plazo. En este momento, digo, que é importante pensar que en este momento, en este contexto, co que estamos vivindo, con esta realidade, que seguramente dentro de uns poucos anos xa non vamos a estar nas mesmas condicións, nin van ter esas posibilidades de facelo. Pero pensar agora, que vai a ocurrir cando nunhas empresas, imaginar calquer sector da construción, do metal, da limpeza, do que sea, que empecen a facer convenios cada unha das empresas que hai aí, que traballan nunha mesma actividade, todas elas, unha empresa de mecanizados, todas as empresas de mecanizados que hai no metal, que se poñan a facer convenios, unha empresa de carpintería de aluminio, ou de carpintería na construción. As empresas de carpintería na construción empezan a facer cada unha delas convenios. Aquí cal vai ser a disputa? Aquí se vai a ver quen carajo corre máis de todos eles. É dicir, quen é capaz de poñer as peores condicións para competir mellor? Por que van a facer? Porque o empresario te vai chamar e te vai decir: mira, aquela empresa que fai o mismo que facemos nós traballa máis horas que a nós e ten un salario máis baixo, polo tanto é máis competitiva que a nós. Claro, ten máis xollo que a nós. Entonces, non nos queda máis remedio que adaptarnos ás condicións deles. Van a competir entre as empresas dunha mesma actividade, entre as condicións peores, para poder ser máis competitivas. Esa circunstancia tamén se vai a producir. Bueno, logo, aparte de que isto que nos podemos encontrar no, tanto no tema das modificacións sustanciais, no tema do despedimento como da negociación colectiva, logo o Partido Popular vai un poquinho máis alá e tamén nos contratos de aprendizaxe os leva hasta os 30 anos, co cual unha persona pode estar contratada hasta os 33 anos en contratos de aprendizaxe, con un salario de 480 euros o primeiro ano e 500 e pouco no segundo e terceiro ano, como lles permite ademais que poidan ser contratados por diferentes empresas, ter un contrato de 3 anos nunha empresa, hasta que non cumpla os 30 pode pasar por diferentes empresas, co cual aquí entre uns anos e outro pode estar 13 anos traballando calquera persona con un contrato de aprendizaxe. Entón, a realidad cal é? Bueno, os contratos de aprendizaxe non sabemos o que significa tamén, non? Que os contratan os rapaces e as rapazas por determinadas horas e acaban traballando e facendo horas extras e non cobrándonas. Eso é o que está pasando hoxe xa en día dentro das empresas. Pero ademais modifica o que era a legislación a respecto dos contratos a tempo parcial, en donde antes estaba prohibido facer horas extraordinarias excepto por causa maior, e as horas que se facían eran complementarias porque tiñan que justificálas e se cotizaban. Pero agora non, lles permite que se fagan horas extras aos contratos a tempo parcial, co que significa que
En moitos casos, na gran maioría das empresas, son horas que non se pagan como horas extras ou non se pagan. Si es obliga a traballar, si es paga a mitad e non cotizan, co cual a efectos de pensión ou a efectos de desemprego é a mellor inversión que pode facer o Estado. E non son tontos, cando impoñen esta norma, intentan potenciar o contrato a tempo parcial precisamente para eso, para ese tipo de fraude, para que a xente cotice menos e non teña, e teña menos prestacións e menos pensións. Eso non o ignora o Partido Popular. Sabe cada unha das consecuencias que ten cada unha das medidas que toma e das decisións que toma nesta reforma. Bueno, fundamentalmente, este é o panorama no que estamos. Serafín vos decía aquí ao principio, nos tomamos unha decisión, cando foi o 19, convocaron comisións e UGT a movilización, decidimos non participar en ela, porque non queremos que nos volvan a facer o mesmo que nos fixeron fai un ano. Nos falamos con eles, coa dirección de comisións e UGT aquí en Galiza, e lle dixemos, señores, nos queremos ir a unha folga e queremos que participedes vos, porque a isto hai que darlle unha resposta, é dicir, ninguén se pode quedar ao marxen deste problema, e é necesario, porque aquí vai ser importante, moi importante, e importante, e o debedes de ter moi claro, a partir de agora, que esta reforma sea reprobada desde o primeiro momento, en que esta reforma, a partir de cada un dos meses e dos anos que pasen por diante, sea contestada a nivel social. Por qué? Porque vai ser a única maneira de derrotala. Isto non pode ser unha reforma que se contesta un día con unha folga xeral e aí se queda, ou se modifica levemente, ou... Non, esta reforma é que non nos vai quedar máis remedio que cambiala, porque senón nunca volveremos a ter ningunhas condicións parecidas ás que tiñamos. Non as vamos a ter nós, nin as van a ter os nosos descendentes. Entonces, deso vamos a ter que ser conscientes. A reforma ten que ser reprobada agora e reprobada no futuro, hasta que caiga. A nosa campaña, o noso traballo vai estar en alimentar todas as mobilizacións que fagamos a partir de ahora para enfrentarnos á reforma, pero ao mesmo tempo nós temos que ser, vamos a ter que ser todos os militantes, todos os delegados da CIGA, proselitistas. Vamos a ter que explicar pacientemente, porque non nos vai quedar máis remedio, porque nos vai a nosa propia dignidade e a supervivencia en todo isto, en explicar que aquí non se pode votar o Partido Popular, en que hai que tomar posición política, e que a decisión e o curso da historia e as condicións nas que poidamos vivir no futuro dependen de nós, non dependen de outros. Eso vamos a ter que transmitilo, e vamos a ter que facer cada un dos que estamos aquí con paciencia e con forza e creendo no que temos que facer, porque sempre pasou así. Nós non vamos a ser ninguna decepción, nos toca, é verdad, tocounos a nós, pero nós non vamos a decepcionar o que foi a clase traballadora tradicional ao longo da historia. Pasaron situacións peores que a nós, momentos máis jodidos, sufriron moitísima máis represión que nós, pero sacaron isto adiante, e nós non vamos a ser unha excepción, non nos vamos a entregar, e menos se estamos nun sindicato como este. Non o vamos a facer. Entón, non compartimos con Comisión UGT, porque non queremos que nos volvan a facer a faena que nos fixeron fai un ano no tema das pensións. Nos tuveron entretenidos aí, que se viñan, que se non iban, e ao final acabaron pactando o rollo das pensións, a reforma das pensións. Para que? Para chegar a onde estamos? Para seguir, para unha razón máis para empobrecer a xente? Pois non. Nos lle dixemos, oigan, nos poñemos unha data de referencia, o 29 de marzo, e non esperamos. Se ustedes convocan antes, non hai problema. Se ustedes convocan uns días despois, tampouco hai problema. Pero o que non vamos é a confiar en que estedes prometendo enfrentamento, contestación social a isto, e vos quededes aí en querer negociar, porque esta xente, e non vos esquezades de que moito, moitísima responsabilidade, moitísima culpa no que está pasando aquí, en que este goberno, en que a COE, en que todos aquellos que mandan, a banca, os mercados, nos impuseran estas condicións, chegaran tan lonxes, e se atreveran a tanto, foi porque aquí o modelo que representa a Comisión UGT non supo darlle resposta, non se enfrentou a eles, lles permitiu que chegaran e que creceran tanto, que tuveran tanto atrevimento. Se hubéramos peleado isto antes, se nos veramos enfrentado como é propio da clase traballadora en estes momentos, non hubieran chegado hasta aquí. Eles teñen moitísima responsabilidade en eso, pero como siguen apostando polo diálogo social,
porque están pensados e concebidos únicamente xa para eso. Non son capaces de reorganizarse. Xa non son capaces. Eles siguen crendo que van a ser necesarios no diálogo social e están perdidos. Se acabou. Xa fai meses que yo le vamos dicindo. Señores, ustedes xa non teñen posibilidad ninguna de diálogo. O sistema xa non lle permite, non os queren. Foron os tontos útiles da película, joder, vos aproveitaste, desvivistes como Dios. É verdad, porque viviron como Dios os señores de Comisión e UGT. Eran os protagonistas, saían todos os puñeteros días nos medios de comunicación. Había algún que se sentía deslumbrado por todo eso. Pensaba que era unha estrella de Hollywood. A donde os levou? Pois sí, nos levou a esta situación. Nós non os vamos a acompañar aí, ¿eh? Non vamos a ceder esta responsabilidade. Non a vamos a compartir con eles, porque non a temos, nunca o fixemos. Entonces, como isto hai que respondelo, porque podíamos decir, bueno, vamos facer manifestacións, vamos ás concentracións con eles ou non sei que, pero non vamos a convocar folga, non podemos. É que nós non podemos traicionar o que os nosos principios e a nosa ideoloxía como organización de clase. É dicir, se non contestamos esta reforma coa brutalidade e co alcance que ten isto, é que aquí xa non habría resposta posible. Entendedes? Entón non nos queda máis remedio, hai que explicálo. Nos saldrá como nos salga, pero nós temos que responder a nivel social. E é evidente que en esta reforma o mellor non chega un día de folga. E había que ao cabo de 15 días volver a outra folga xeneral. O momento non é o mellor, é certo, pero non nos queda máis remedio. Porque o momento, se non é mellor agora, vai ser peor despois. E iso é o que debemos de ser conscientes e transmitirlo a todo o mundo. Bueno, e nada máis. Eu convidarvos o que vos decía Serafín de participar en todas as movilizacións, porque vai ter que ser importante, porque darvos de conta de que temos que tirar o 10 de marzo, donde aí chamamos a convocatoria de folga. Ten que ser unha gran manifestación, porque as grandes manifestacións e as grandes contestacións son os que dan dimensión a todo este problema. Por iso, cando decimos que ten que ter reprobación social, ten que ser masiva. Nos vamos a intentar que ali onde poidamos chegar a acordos con Comisión e UGT, porque esa resposta debe de ser masiva, pero terá que ser con compromisos. Bueno, e chamarvos a que participedes tamén nestas asambleas abertas que vamos facer, nas que estamos facendo por aquí nestes sitios, nas plazas, porque tamén é importante, porque dimos un salto en ese aspecto, porque queremos non solamente falar a nivel interno, queremos falarlo a nivel social. Queremos levar todo ese tipo de problema e debate á sociedade, hasta onde poidamos chegar. Por que a sociedade quen vota o Partido Popular, e quen vota o PSOE? Entón, hai que chegar a eles tamén. Pois nada máis.